Moi boa xente, que tal? Como estamos? Benvidos a unha nova conversa. Como sempre digo últimamente, estádesme vendo ahora mismo solo a min, aínda que xa no título se sabe quen é o convidado, pero bueno, é que me está parecendo un pouco, joder, empezar xa co convidado é como hai que facer unha presentación de que aparezca, de darlle importancia, non que este aquí así xa de primeiras, que haxe como esa espera. É un convidado que non é o primeiro que repite na canle, pero sí o primeiro que repite en tan pouco tempo, pero é que a ocasión o merece porque está estrenando nova música, está estrenando nova canción, está estrenando un temazo, teño que dicilo, que a verdade mola moito, e claro, co título que ten, pois como non, tiña que volver hoxe aquí a canle Javi Chapela. Que tal, como estamos, tío? Moi boas. Moi boas, un placer volver a estar aquí nesta canle, poder ter unha conversa contigo de novo que a anterior quedouse corta, 1 hora e media non foi suficiente e agora, pois un poquiño máis, para seguir falando do proxecto e tamén do novo single. Dicille a xente que na descrición vai a estar o enlace para esa primeira conversa, por se alguén chega a Ujú, esta, porque nesa primeira pois falamos un pouco os teus inicios, falamos un pouco de como foi os teus pasos na carreira ujú, ata chegar ao de agora. Joder, estaba pensando eu hoxe, viña pa que estaba vindo pa casa, estaba un pouco pensando hai que preguntar, un pouco como estruturar, estou dicindo, hostia, foron 5 meses, porque fora en decembro, fora na previa dos concertos que ujú. ibas a facer aquí en Galicia. Parece pouco tempo, pero hostia, non sei a ti, pero para min xa me pasa un montón de cousas, un montón de experiencias, un montón de movidas, o sea que é bastante tempo realmente. Sí, sí, sí. Podo dicir que os últimos meses, foron intensos, a todos os niveis, tanto musicais como persoais, como case en todos os ámbitos da miña vida pasaron moitísimas cousas, cambiaron moitísimas cousas e a verdade é que agora estou nun momento moi contento e moi feliz de poder, ter a situación que teño, non? Hai uns meses sí que estaba un poquiño con máis dúbidas, non? E máis, non tan contento coa situación e agora podo dicir que teño as cousas un poquiño máis, atadas en corto, e non sei, estou feliz. Que importante é eso, non? Máis alá de Mm, sacar música de tal, decir estou feliz, de sí, sentirte ben. a verdade é que non foron meses fáciles para min, para a miña xente. Estivemos, a moitas cousas que non teñen que ver coa música, a música propiamente dita, e agora que sí que podo centrarme no meu produto, no meu proxecto, pois é gratificante saber que todo está ben atado e podes seguir adiante. É que claro, eu imagino entre esas cousas boas ou esas cousas que te fixeron agora estar ben, non? Despois de todo o Ujú, que estás un pouco contando, é que ti fai uns meses e, joder, isto me apetece destacalo porque fichaches por RLM Management, ujú, que, joder, non é, para quen non coñeza, non é xente calquera, me refiro, non. Iba a decir unha cousa que iba a sonar mal, non, pero é xente que leva tempo traballando con artistas, que ujú, ten ou tivo no seu roster ujú. a xente moi importante. Imagino que para ti isto de que confíen en ti, de que chegue alguén así e diga, oye, queremos traballar contigo, queremos estar na túa carreira, queremos axudarte, queremos estar, ten que ser tamén unha cousa que digas, hostia, igual non teño que dubidar tanto porque se esta xente confía en min, será por algo, non? Ujú. Sí, o que te dicía, que nestes meses, abordáronme moitísimas dúbidas, e non sabía moi ben como tirar adiante, a miña carreira musical e foron un pouco a man que necesitaba, non, para seguir adiante, non? Podería dicir que perdera a confianza prácticamente en min e a miña carreira e grazas a este momento no que RLM contactáronme, para montar un proxecto juntos, pois é algo increíble, non? Estou moi agradecido. Estes meses, foron un pouco de traballar en silencio, ir pouquiño a pouco, montando unha nova infraestructura, adaptándonos a traballar con un novo equipo, e para min é algo increíble, non? Ter a tanta xente pendente do meu proxecto e ter a confianza pola súa parte de contar comigo no seu roster é brutal e estou contentísimo, é unha dos motivos polo que podo dicir que a día de hoxe estou moi feliz co todo o que teño ao meu arredor e sí, estou moi contento, a verdade. ¿Quién diría, no? Porque te dicía,
falamos nas previas deses concertos en Vigo e na Coruña, 2 concertos que Mm, foron unha auténtica pasada, cheo absoluto, a xente a topísimo, mm. vos en riba do escenario brutales, 2 noites maravillosas, e quen diría que a pesar desas 2 noites, como é a mente, non? Que te Mm. veñen as dúbidas, que te veñen como plantexar todo, porque que Sí. diría, hostia, enche 2 salas, non 2 salas pequenas, todo maravilloso, todo brutal, este tío xa ten todo claro, o su proxecto vai ir para arriba, e sin embargo a ti te veñen dúbidas. Sí, porque, bueno, xa che digo, eran tamén motivos extramusicais ou que non estiveran directamente co que ven sendo facer Mm, música, non? Entón, sí, atopeime nun momento, persoal no que non sabía moi ben por onde tirar aínda que cheamos as 2 salas, foron concertos incribles, eu sempre no directo vou moi confiado e gústame moitísimo porque é un momento, polo que eu fago música é gran parte polos directos, non? Son como ese oasis no que podes ser ti mismo e podes facer o que queiras e o pasas ben, un momento de conexión coa xente, pero logo despois, xa cando terminan porque non deixa de ser un día, dous, em, quedas ti solo, non? No que ven sendo o proxecto e estás un pouco a dicir cales son os seguintes pasos, non? Em, e grazas a RLM e a confianza que depositaran en mí, pois está sendo moitísimo máis doado e máis sinxelo poder tirar para adiante, teño moitísimas gañas, estou super motivado. O release deste novo single eh, é unha maneira moi significativa de volver, nunca mellor dito, estou super contento con como estamos a traballar e como vanse dar as cousas no futuro. Estou moi confiado e teño moitísimas ganas, a verdade. claro que xa naquela conversa faláramos un pouquiño da soidade do artista, un pouquiño de compañía e demais, porque claro, Mm, joder, hai moitas cousas detrás, non? O tema da composición, o que dicías ti, porque claro, pode parecer moi fácil, non? Publicas unha canción, tal, fas isto, subes, é relativamente fácil que falamos daquela, non? Ti na túa casa te gravas e a subes. Pero claro, mm. facelo ben, saber plazos, como Sí, promocionar como tal, é algo que, sí, que é sí, sí. complicado de narices. Sabes o que pasa? Que eu fago música, gústame facer música em, e todo o que ten que acompañar esa música non é doado para alguén que, bueno, eu de redes sociais non sei moito, non disfruto moitísimo facendo contenido, pero tes que comprender que é parte da túa carreira e a día de hoxe non hai escapatoria. Em, Saber moverte cos medios, este tipo de cousas que eu non sabía hacer e nin tiñamos os medios para facelo, non? Joder, foi chegar e todo moitísimo máis claro, cunha pauta marcada, cos obxectivos ben definidos, é o que eu quería, non? Porque, eso, traballar solo, ou neste caso, que levo traballando 3 anos con meu manager, con Jaime, agora temos a infraestructura necesaria e a xente cos coñecementos para facelo aínda mellor, non? Ese paso extra que eu quería dar e considero que conseguímolo, a verdade. E que lembremos que ti eres ademais un rapaz moi novo, que Mm, levas, como falamos naquela conversa, dende a pandemia, empezando mm, a dedicarte á música, que pasaron 4 anos, o sea, que non estamos falando de que te leves moitos anos de carreira, mm. co cal hai moitas cousas que imagino que agora seguro que as reunións que tes co teu equipo, con cousas e demais, cosa que igual te están dicindo e ti pensas, hostia, pero isto hai que facelo así, ou isto funciona desta maneira, que claro, non se sabe Sí, como é. sí, sí, sí. É que todo, o nivel de profesionalización de todos os aspectos da carreira nótanse moitísimo. Dende o primeiro día que empezamos a traballar xuntos, em, das ese paso de seriedade, non? De dicir, teño que estar á altura do equipo, teño que estar á altura da situación. Em, eu eu tiña claro o que quería e estou a conseguilo. Entón estas son as primeiras pedras de algo que espero que crezca moitísimo. Estamos xa a recoller os primeiros frutos. Este verán non
non estaremos tan presentes no panorama, porque ao fin e ao cabo comezamos a traballar hai un mes, non máis, pero teño moitísima confianza no curso que ven, a partir de setembro comezar a traballar como nunca, sacar moitísima música, concertos, bolos, o que sexa, e teño a disposición absoluta de facer o que sexa polo proxecto, estou motivadísimo e quero seguir adiante. Esta canción, Volver, non deixa de ser unha declaración de intencións de dicir, volvo a entender a música como gústame, fago a música que quero e teño a xente que necesito para ir adiante, Mira, a verdade. falemos de volver porque é moi bonito o que acabas de dicir realmente. É moi guai ter esa filosofía, verte e notarte, sentirte alegre no que estás a dicir. O sea, mola moito. Falemos de volver, tío, porque joder, volves a sacar música, volves con estas ganas, volves motivado para traballar. Vale, non te vamos a ver este ano tan presente como pudeches estar o ano pasado, que estiveches en máis dun festival como xa falamos daquela, pero non, pero volves sendo moi fiel a ti mismo. É dicir, non é unha canción que realmente sone a un Javi Chapela novo, senón que, bueno, é unha canción distinta, un pouco distinta do resto, pero está Javi Chapela aí presente e calquera que te escoitase no principio vai dicir, sí, é unha canción súa. Sí, creo que era o obxectivo dende o principio, non? Coller o sonido Javi Chapela, que levamos traballando tantísimo tempo, e facer unha proposta, non? Unha proposta de son, ao punto de dicir, isto vai ser o que vai soar o proxecto no futuro, o que queremos que soe, e tamén, pois, a nivel xa máis de indie en xeral, ou polos derroteiros polo que vai a música, neste momento no noso panorama, creo que, o que dicía antes, unha declaración de intencións no sentido de que, somos o relevo xeracional, tanto eu como moitísimos, grupos, bandas que están, son da miña quinta, estamos agora a sacar a cabeza un pouquiño, iso, unha proposta de son, de dicir, isto vai ser o indie do futuro, isto vai pegar e ten que ser a nosa proposta, non? E para min é como encarei esta canción, non só a hora de compoñela, senón xa coa produción, con Álvaro Jaime, que fixeron un traballo espectacular. Creo que ten unha potencia brutal, eh, ten sonidos frescos, pero ao mesmo tempo ten esas guitarras. É moi guai, é unha canción moi chula e creo que as seguintes que sacaremos nos seguintes meses, van ser nesta liña, pois, de potencia do novo indie que considero eu que temos que facer. Sí, porque fai un pouco falta na música, non? O mismo que están chegando, chegou o trap, os xéneros urbanos se van reinventando. Aquí, por exemplo, en Galicia, a electrónica co tradi que van saindo cousiñas. No indie fai un pouco non, falta que haxa cousas que digas ti, vale, non me sona distinto a grupos que levan anos tocando, pero sí que me sona como algo, bueno, con eses toques Ujú. pois, xa sexa na produción ou xa sexa por algún instrumento que se usa ou por algo, o que dicías agora, non, de fresco, que Sí, fai falta, que non sí. sexa sempre o mesmo, non? Porque sempre hai isto de este grupo que sona a Vetusta Morla, todos sonan a Vetusta, todos sonan a non sei que, e que haxa cousas que digas tú, Ujú. no, sona a Javi Chapela, sona Sí. a Carlos Ares, sona a Ujú. cousas Aunque distintas. sí, que un pouco de marca persoal, non, nese aspecto, e creo que estamos a facer ben as cousas como para chegar a ese son máis persoal e que sea, pois, unha referencia, pois, xa no mundo indie sería increíble, non? Que a xente mirase para nós como un son de referencia sería brutal. Pero vamos, o que quero dicir que o que acabas de dicir, por exemplo, de Tustamorla, son os que levan marcando o paso do indie xunto con dous máis dende que 2006, 2007. Xa pasaron moitísimos anos, pero, por exemplo, o último disco de Vetusta Morla ten un compoñente máis moderno, saben moverse e sempre van a marcar unha tendencia, non? Mm. Escoitando outro día o disco, flipoume porque meten moitísimos elementos novos, máis electrónicos, máis da nosa época, non? Em, e creo que vai ser a dinámica do futuro do indie, non? Vai tirar por aí.
mes algo que estamos falando de Vetusta Morla, do estilo e demais, ti estabas Ujú, comentando agora, dicías un pouco que ven nova música. Aí, a túa filosofía, cando falamos outra vez, era ujú. de ir single a single, un pouco porque a industria tamén te marca esas circunstancias. Sigues con con un pouco con esa forma de traballar ou tes ganas de poder presentar un traballo longo, de presentar un bloque de cancións? Bueno, ahora mesmo tengo bastantes cancións como na recámara, teño facilmente 5 ou 6 cancións que son candidatas para saír xa, poderían saír xa. Este verán estaremos traballando na produción e dándolle un pouco de forma, pero agora mesmo, bueno, isto teño que falalo co equipo, pero bueno, os singles creo que para un artista emerxente funciona moitísimo mellor. Pode ser que se recopilen logo dentro dos meses nun EP ou algo así parecido, pero de momento o álbum, que para min é un soño que creo que calquer artista soña con ter un álbum largo e ben producido e con súa narrativa, ¿no? Pero de momento creo que non é tempo de plantear esas cousas. Primeiro vamos a traballar pouquiño a pouco, guerrilla, e logo xa, pois, xa pensaremos nun álbum ou nalgo, nun formato máis longo, non? Pero de momento vamos a Piano, holdear, piano. que se din. Sí, Sí. porque o que falamos daquela, eu cada vez doume máis conta, non? De un pouco da putada de como funciona a industria, de que se perden cancións, porque claro, antes se consumía os discos, se escoitaba todo, ahora se publica, e como saques un disco no que 7 cancións de 14 xa sexan coñecidas, as 7 novas como que casi tampouco nin se escoita, non? É como que se está aí todo. Sí, é complicado porque eso, o que diste, non? Cambiaron a forma de que a xente consume a música, non? Antes comprabas o disco e escoitabas o disco enteiro e o reventabas, non? Pero agora, pois, depende da capacidade de atención do teu público, do que enganchen as primeiras cancións, porque senón non chegas á última. É imposible. Logo tamén, pois iso, é cuestión de saber que público tes, como tantealo, e como facer crear ese hype, non? De que cheguen ata o final. Pero iso, creo que o álbum, para sacarlle un pouquiño de partido, tes que ter unha boa masa social, tes que ter uns oyentes, unha xente que sepas que te vai apoiar e logo a trayectoria para poder defendelo, non? Creo. Sí, porque, claro, que aparte tamén é unha cousa que os cartos, o tempo Sí, e que non é o mismo traballar que traballas nun single, traballas ou preparas, que non totalmente. poñerte a traballar 9, 10 cancións Ujú. que e sobre todo ti agora que Sí. estás estudiando, que tamén eso quita tempo, claro, tampouco te dá para todo. Sí, non, é complicado, pero bueno, tes que ter como un momento vital moi bo para topar o momento de dicir: "Vou facer un disco e teño os cartos, o tempo e as gañas", non? É complicado, pero, chegará, estou seguro. Parte do meu obxectivo musical está en pasa por sacar un disco, seguro. Mira, dentro desas cancións nas que estás traballando, que tes en mente, dentro dese un pouco Ujú. calendario, aínda que supoño que hai que ir mirando, non, de cando publicar ou como facer, hai previstas ou hai ganas de algunha colaboración, de compartir a tua música con algún artista ou por ahora, pois, seguir un pouco Mm, como de que en solitario? momento de momento, en 2024 non teño pensado facer ningunha colaboración. 2025 será outro ano, pero non, de momento en 2024 quero construir a miña música dende a raíz. Sempre se pode dar unha colaboración, non? Nunca sabes como chegan estas cousas, sempre son moi improvisadas, e non vou che dicir que non, é imposible, pero de momento nos plans non está colaborar con ninguén, e veremos no 2025, pero sí, gustaríame sacar unha colaboración nun futuro que sempre veñen ben, non? E sempre consigues facer un produto distinto, non? Un pouco, pois, mezclar os dous estilos, e dúas voces, sempre ten algo especial, sí, nun futuro volverá a caer, pero de momento non. Con quen te gustaría ou con quen molaría unirte?
Pois, non che sei dicir, a verdade, así de primeiras, sendo realistas ou sendo soñadores, que depende. Pero Sendo un pouco, sí, sendo un pouco realistas e sendo un pouco desas. é cun punto de soñador. Sí. Ai, que difícil. Em, non che sei dicir, a verdade. Por dicir un paisano, por exemplo, Xoel López, paréceme un artista co que me gustaría colaborar. Em, os dous da casa e tal, bueno, podería quedar unha cousa moi chula, a verdade. Non o coñezo persoalmente, pero bueno, que sí que é como unha cousa que teño eu xa dende hai tempo. E Xoel foi un dos artistas cos que eu crecí como persoa e como músico, a verdade é que teño como ese arraigo. Entón, bueno, por dicir un así, A ver, un pouco loco. ti non te preocupes, eu sei que Xoel ve todas esas conversas, é un fan absoluto do que eu fago, está vendo isto e absolutamente vai entrar nas túas redes e vai te mandar unha mensaxe e vai dicir: Sí, no, "Oye, tío, seguro, seguro. a sacamos xa, o sea, nin 2025 nin nada, facemos agora, Sí, va, no. nos unimos Sí, e sí. pista". Vai ser cuestión de días, xa verás. Vai estar nos DMs, en nada. Bueno, No, bueno, nunca se sabe. pero sí que decías unha cousa que a min, dicías agora que un pouco que surja ou que poida aparecer, porque eu creo que se nota, ti, bueno, ti sabes un pouco máis de música do que eu sei, eu escoito moita música, traigo moitos artistas, pero eu son un ignorante, como sempre digo. Pero cando son con estas unións, estos dúos, estas colaboracións, que son un pouco por industria, como quen din, no, de sobre todo a nivel ultratocho de xente xa de Sí. millóns, que ves Ujú. artistas que dis ti: "Buah, que non pegan nada realmente, pero aí están porque igual é a mesma discográfica ou a mesma Sí, tal". E ves outras colabos, que están feitas por xente que son amigas, por xente que comparten inquietudes ou que coinciden de alguna maneira, e ves cando están traballadas sí. reales e non cando son Nótase, que nótase hai unha moitísimo. parte feita en Miami e outra parte feita Mm, en Los Ángeles sí, e nin se viron nin saben nin sequera o que quen é cada un. sí. No, no, nótase moitísimo. Eu creo que a mellor maneira de colaborar, o propio nome o di, non? Colaborar. Sentarte con esa persoa, creo que é importante ter unha certa confianza, non? Porque para abrirse nunha sesión de composición, por exemplo, creo que tens que ter ese punto de que fluxan as cousas, e non che sei dicir que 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 haxa algo especial, non? Se ao fin e ao cabo vai ser un produto, premeditado e feito dende unha oficina, bueno, pode funcionar e vas a gañar cartos, pero non vai ser algo especial e considero que unha colaboración sempre ten que ser algo especial, que ten que ser algo feito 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 na casa con un certo agarimo, non? E si, ten que ten que saír de dentro, non dunha oficina. Ademais, na música que ti fas, non? Porque se nos puxésemos en algo comercial, algo que son, como lle chamo eu, Sí. cancións vacías que sirven para bailar, sen máis, pois sí, pode funcionar así, pero o Ujú, teu caso é música, con sentimento, música basada en mm, experiencias, basada no que sexa, que xa falamos daquela, que ujú. que non te gusta explicar moito en sí os temas, non? Pero que o teu está basado en cousas, Sí, para que funcione algo ten que estar basado en algo real. sí, ademais, doulle moitísima importancia ás letras e como se comunican, eses sentimentos, esa forma de expresarse, joder, facendo unha canción telematicamente, pois non é o mesmo, e considero que o resultado non vai ser o mesmo, non? As 2 colaboracións que eu teño, no meu repertorio sempre foron dende un punto persoal, de intimidade, de amizade, de poder, contar cousas que non veñan así porque sí, que teñan certa razón de ser. Mira, unha cousa que me molou de ti, porque cando fixemos a outra conversa, eu si te vira actuar 2 veces, as dúas en festival, un fora aquí no Morriña, despois fora no Caudal, xa falamos daquela. Ujú, Claro, despois deso, eu vinte a actuar aquí na Coruña, vinte a actuar no Garufa, ujú, e que aquelo fora absolutamente bestial, tiveras unha incorporación dun instrumento novo, sí, e vin que a túa música funciona moi guai en sala. Eu outro día vin a Carlos Ares no Son do Camiño, que me ujú, flipou moitísimo o seu traballo.
mete que aí brutal. un violín e tal. O punto que vendo a Carlos e pensando en ti, en que íbamos a facer esta conversa, se me viña un pouco á cabeza de se o teu obxectivo un pouco a largo plazo de que o proxecto se vaya sentando e poidas pois, ter un número de actuacións considerable para que pois, todo funcione guai, o de incluir instrumentos fijos a maiores da túa banda do Mm, habitual é algo que te molaría, non só sí, sí, sí. que a trompeta vaya sempre, que haxa un Ujú. violín ou que haxa cousiñas. Totalmente, totalmente. Bueno, é parte do crecemento do proxecto. Bueno, temos ás veces a incorporación de trompeta, dun saxo, dunha corista. Depende tamén pois de onde toquemos, da disponibilidade que teñan, é complicado, non? Pero co paso do tempo, ao fin e ao cabo, co crecemento dun proxecto tamén pois tes a capacidade de poder chamar a máis xente e de poder ter pois arredor máis músicos. E para min o obxectivo é que os meus directos sexan teñan ese punto extra, non? Porque non é o mesmo escoitar unha canción cos cascos en Spotify que vela en directo, non? E creo que ese punto extra sempre vai acompañado de máis músicos, de máis instrumentos, de máis arreglos, de máis espectacularidade, non? De que sexa un pouquiño máis de potencia. E creo que sí, que pasa por iso, non? Por ir engadindo pois novos instrumentos, novas incorporacións á banda. Estamos traballando para que iso pase dentro de pouquiño, e xa cho digo así un pouco así en petit comité, vamos sacar unha cousa moi especial, eh, e que faime moitísima ilusión poder contar con eso no meu repertorio. Pouco máis podo dicir, pero vai ser unha cosa moi chula que sairá nuns meses, que levamos preparando xa hai un tempo, é unha boa aposta pola nosa parte, non? De dicir, "Guau, isto vai ser guai, vai quedar un produto chulo", e iso vai saír nuns meses e estou moi contento do resultado e do que se ven. Así que sí, a banda para min é o máis importante e parte do crecemento, non? O sea, que vamos a ter que estar atentos, non só o Xoel ten que Sí, estar sí, atento sí. ás túas redes para esa grabación, senón o resto vamos ter que estar atentos para cando se salga, como dicía antes, na descripción van estar as súas redes, todo para que poidas Ujú. estar atentos, escoitar a súa música, eh, e demais, pero, joder, é que para ti me lembro que dicías na outra conversa, ahora que falamos da banda, non? Que ti non te vías en solitario, que cando empezabas, ter un proxecto en solitario, que unhas cousas que non, que ti non sabías, Ujú. e eu agora realmente tampouco te vexo en solitario, é dicir, si te podo ver, non, que fagas un Sí, concerto no. íntimo con guitarra e tal, que iso ten, Ujú. se é un sitio pequeniño, se é un auditorio así ben chulo, sempre Sí, hai outro sentimento, sí, queda ben, queda ben. pero agora non te vexo sen banda, non te vexo Sí, sin esa forma de presentar os directos, eh. é que creo que parte da esencia do proxecto é calquera que viñera a un concerto meu, sabe que cambia a súa percepción do proxecto de forma instantánea. Sempre recibo os mesmos comentarios sobre os concertos e que non me esperaba así, non sabía que era tan guai, gústame moitísimo máis agora, tal, porque dá ese punto extra, non? Ese punto personal, e a min gústame pasámolo ben nos concertos, non? Gústame pasalo ben, se me nota. Entón, Doupe. ese punto extra que creo que temos que coidar, e sempre hai que ter certo agarimo cara ao directo, e para min é un punto tan fundamental case como a música no meu proxecto. É que, joder, os directos, por exemplo, vou falar outra vez de Carlos Ares, pero outro día no Son Ujú, do Camiño estaba con varias personas, unha delas si o coñecía, si estaba ali por el, que quería ujú. ver o seu directo, e había outras dúas que non tiñan nin idea, que, bueno, escoitaron unha canción, pero, sí, no, sona guai e tal, Sí, e viron o directo e dixeron, hostia, buah, que isto, guapo. isto é unha pasada. É que é un pouco algo parecido do que pasa cos nosos directos, non? A xente non espera certo espectáculo, certo e que o pasas ben. Quero dicir, eu a Carlos xa se dixera no seu día que é un directo espectacular. Em, bueno, considerando que eles son máis talentosos que nós e teñen moitísima experiencia encima, moitísimo traballo, pero as sensacións
deixa os nosos concertos na xente son similares, non? E te digo, sempre coas distancias, non? De que eles son musicazos dos pés á cabeza. Pero sí, ese punto extra que dis, gústame, molou, sabes? E cando saia unha canción en Spotify de Javi Chapela, o encaras de outra maneira, non? Eso creo que mola moitísimo e ter a capacidade de poder transmitir iso enriba dun escenario é brutal, a Bue verdade. bueno, eu máis que si eles son máis talentosos ou non, Mm. eles levan un percorrido maior, está claro. Eu a maior diferencia que vexo entre Carlos Carlos Ares e Javi Chapela é o pelo. O sea, a maior diferencia Sí. é o pelo. O sea, aí sí Ten que un pelo larguísimo, unha barba brutal, eu non teño un pelo na cara. Eh, así, non sei, son o neno da música indie, son o indie con menos pelo na cara da historia, pero sí, hostia, é é o que que hai. o do pelo del, claro, está Sí, non, é unha ceniciate, pasada, pero mola moitísimo a estética que leva e todo, es que mola moitísimo. Pero está bueno, que guai. na miña banda tamén falta pelo en xeral, non na cabeza de momento, pero vamos, ninguén ten barba nin nada, non parecemos indie nin de É que é coña. verdade que non hai barba na Bueno, o Juan, o baixista sí que ten barba, pero o resto damos pena nese sí, aspecto. pero eu Aquel pena non saber sí. tocar, porque vos metíades a miña barba Non, o perfil o tes seguro. e eu agora Sí, sí, sí. que me estou deixando melena, que me estou deixando o pelo largo, Sí, sí, sí. podría ir perfectamente, o sea, Podrías ter aí eu agora está totalmente, totalmente. pensaba outro día, digo: "Hostia, a min non vivo a Suecia ou algo así, me metes aí e posiblemente non Sí, sí, sí. por No, no, no. por presencia, Desentonar non desentonas. Eso despois seguro. a cantar ou a tocar, aí xa igual Eso é outra cousa. sería sería máis complicado. Mira, Sí, sí. comenzábamos antes, de datas que este verán vai haber menos, que non vai estar tan presente, que vai estar traballando, porque ao final, Ujú. claro, falamos entonces un pouco tamén da diferencia da música, non? Un proxecto que leva anos traballando pode permitirse, seguir rodando e traballar na nova música, porque se dedica única e exclusivamente a eso, e pode facelo. No caso dos emerxentes, no caso dos que estáis comezando, labrando o vosso futuro, é complicado, o sea, que hai que tamén dedicarlle tempo a parar de compoñer, pero dentro desas datas, por exemplo, hai unha data en xullo que é no Sonórica, en Castro Urdiales, Ujú. que ides estar ali, creo que repites aí, non? Se non me equivoco. Non, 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 en Castro nunca tocar, no Sonórica nunca tocara, e temos moitísimas gañas, a verdade, Hostia, porque pues tiño, estaba é o convencidísimo terceiro de que sí. non, fomos 2 anos seguidos a Santander a tocar. Entón, bueno, o sea, é Cantabria, non dixen de Cantabria, é unha terra que sempre disfrutamos moitísimo, a xente é super cordial con nós, sempre tocábamos na plaza de Cañadío en Santander, e sempre foron experiencias moi guais, porque non é o mítico de que chegas e a xente está pendente de ti, senón que tes que facer un poquinho de callo, de mella, non? Para que a xente se acerque, máis esa experiencia emerxente. E agora damos como ese paso, non, do festival guai en Castro, eh, que non un estadio de fútbol, con todos os escenarios, está super chulo e bueno, é un premio, non, ao traballo que se fai na sombra, eh, e que bríndanos, a oportunidade de tocar un escenario grande, polo menos son que xa unha vez ao verán. Non te digo, non tivemos tempo casi de preparar este verán, tampouco había moitas cancións que presentar nin tal. Entón, considero estes meses como un momento de transición e de traballo para poder dar o paso a partir de setembro. Finais de agosto, principios de setembro estaremos xa dando callo. Teremos fechas este verán, faremos mínimo 3, 4 concertos, pero de momento vai ser máis tranquilo, máis de traballo no estudio e preparar o ano que ven. Unha pregunta, os teus fans teñen nome? Bueno, sí, chamaranse como se chamen, pero como grupo. O sea, non hai como ahora con No, Taylor Swift ou Swifties nin no, nada non, de eso, non? teño Swifties. No, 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 no. É De que momento, no, o de dicía porque, momento claro, non. iba a decir os Chapelers, pero non sei se Chapelers, é que Chapelers sona mal, a verdade. Sona Non, alguén algunha vez dixeran Chapeliers, sí, pero a min dame un poquinho de grima esas cousas, a verdade. O sea, prefiro
Sí, Digo que veñan aos concertos e xa, e xa non ten non. que chamarse Dengo. No, porque eu iba a dicir, claro, pa invocalos a todos de, hostia, xa que vai haber poucas datas, que a xente vai aí a Castro Urdiales, que vai a Sonorica, Bueno, eh, si hai xente por ali, que se acerquen vai ser unha festa, ou estou seguro. ou incluso outras Os zonas, que festivais sempre son incluso outras zonas, porque que estamos outras falando zonas, que é unha sí. zona bonita, que é unha zona de Unha zona moi bonita, preto de Bilbao, queda entre Santander e Bilbao. É máis, nós vivimos preto de Bilbao, entón, quero dicir que está preto de moitísimos sitios e que vale a pena, a verdade, que un festival con artistas brutais e vale a pena totalmente pagar a entrada do fin de semana para ver a As de Bogotá, eh, Sidoní tamén ven, bueno, moitísima xente, tamén hai artistas emerxentes superinteresantes e bueno, se alguén está pola zona e considera que quere pasar un bo fin de semana, pois esa oportunidade, verdad? é que, joder, sei que te molan as salas, falamos tal, a ti te vin na sala, molas a Dios, pero é que, joder, os festivales, ir aos festivales, como xa falamos daquela, e actuar nos festivales tamén teñen ese puntillo guai. Mola moitísimo, mola moitísimo. É un punto, dende o punto de vista do emerxente, é un día no que rozas o que é a profesionalidade, non? Mm. Estás nunha infraestructura brutal, con xente traballando para cada tarea ten unha persoa destinada, os camerinos, o recinto, non sei, é todo, non? Os escenarios gigantes é unha experiencia distinta ás salas, porque as salas a túa xente nun ambiente cerradito, máis pequeno, é máis fácil de controlar, diríache, pero os festivais ten esa parte máis negativa, digamos, no que o público é tan aleatorio que non sabes o que vai ocurrir, non? Pero bueno, a verdade é que é un festival moi indie, é un festival cun público como moi concreto, eh, é máis doado que a xente se acerque, estea un rato escoitando a túa música, etcétera, non? E teñas certa masa diante que non sea iso un solar, non? Mm. Pero noutro tipo de festivais ou outro tipo de eventos, sí que ao mellor tes esa dúbida de dicir, é que ao mellor non hai ninguén, non? Mm. Pero bueno, é o que mola dos festivais, non? Darte a coñecer, tocar diante de un público que non coñeces nin tes afianzado, estar nun recinto brutal, neste caso, por exemplo, que é un campo de fútbol, codearte cos artistas que tanto levas escoitando toda a túa vida, que tanto idolatras, e poder coñecelos xa é unha pasada. Entón, pois, bueno, os festivais son como a guinda do pastel, non? Oye, ahora que dis o de fútbol, este ano houbo alegría, eh. Este ano por fin, Este ano, Este no, ano por fin, Dani. falábamos un poquinho Joder. daquela que non queríamos comentar moito porque, hostia, é que me estaba dando conta que comecei a conversa dicindo cantas cousas pasaron en 5 meses, Sí, moitísimas. e no caso do Depor, hostia, cando falamos aquela conversa un pouco de como estamos, vaya mierda, a ver que tal, non sei Sí, que, sí, sí, sí. foi pasar o Navidades, pasar Sí, decembro, Navidades, xa, e para adiante. para Sí, diante non, todo, cuidado esto, tamén é parte da frase que dixera antes de estou feliz, pois é parte ten parte de responsabilidade, pero sí, sí, sí. Por fin, unha ledicia e un poquinho de alegría para o corpo que facía falta. Como viches ti o ascenso? Buah, pois foi brutal. Eu comprei, porque eu estou en Madrid, comprei os avións para ir a Coruña como con 4 xornadas de antelación. En plan, dicindo, vai ser contra o Barça B, vai ser. E comprei as entradas, o sea, comprei os voos, comprei tamén ao meu irmán, e inviteino a Coruña, e fomos os dous para lá e foi unha fin de semana increíble con todos os meus amigos, Coruña a reventar, brutal, brutal. Borracheira de época e a disfrutar como campeones, É que tocaba. sinceramente. O sea, Tocaba e fomos felices. Volver, aí está, é que tamén tal volver. cual, tío, o sea, Tal cual. no, Que é como a canción que necesitaba este momento da miña vida e tal cual. hostia, é que, Dimos no joder, clavo. é a canción perfecta, tío. O sea, realmente, mira en cantas cosas está unida o tema, Totalmente, totalmente, totalmente. En cantas Sí, sí, cosas sí, está sí, unida, sí. é brutal, é brutal. Pois sí.
Pois tío, mira, non te quero quitar moito máis No, tempo, hombre, un placer. máis que nada porque como vai a haber que facer outra terceira conversa e unha cuarta, porque isto é Seguro. así, o sea, xa No te está. preocupes. O sea, o que repite No unha te segunda vez preocupes. ten que vir máis veces, xa está. Se repites non non Seguro, que seguro. non queda outra porque Seguro. se non é con cada canción, pois con cada dúas cancións que saques Sí, ou vamos falando, simplemente non te un preocupes. concertiño que vayas a facer, pois pasas por aquí que xa sabes que esta de é a túa casa, que para min é un placer terte aquí porque joder, pois xa compartimos concertos, xa nos vimos en persona, ti o teu equipo, a túa xente, a túa banda, son xente que eu vos quero moitísimo e me Joder, alegran. que incluso en Coruña, recuerdo que axudaras a cargar a batería no coche, Sí, que viñeras con nos ao parking, joder, que iso é brutal. Así que, joder, ter é, sempre xente que confía no proxecto arredor e que axude desta maneira, pois é unha pasada. Así que grazas a ti por chamarme, invitarme vir aos meus concertos e apoiar tanto o tema. Así que repetiremos as veces que faga falta, non te preocupes. mira, estaba pensando tamén outra cousa xa antes da despedida. Bueno, sabes que eu digo, nos despedimos e despois falamos 50 minutos máis, Ujú, que isto é así, pero estaba pensando, sí. claro, que non, eu, claro, a conversas fago preguntas que xa te fixen outra vez, esas preguntas culinarias da pizza e Ujú. demais. Claro, non as vou a repetir e estaba pensando e digo, mierda, non pensei en que tes facer e así un pouco estúpido. E estaba intentando pensar agora que preguntarche. Entón, claro, iba a te preguntar unha cousa que a ver como plantexo a pregunta, porque a, a pregunta é un pouco batiborrillo na miña cabeza, vale? Pero, Sí. Nada, pero, dispara, dispara. pero pensemos buah, que esta pregunta é moi é jodida de narices, pero Gústame os retos, Dani. mira, Eh, pensemos en buah, que é complicado. Igual dentro de RLM me matan ou te matan a ti pola respuesta. Pero bueno, se tes que elixir entre ascenso do Dépor ano que ven directo á Primeira División. Siguiente tempada en Primeira División, o Dépor se clasifica para a Champions. Siguiente tempada, gaña Champions ou gaña Liga, calquera das dúas cousas, vale? Así, meteórico e tal. Ou meteórico. dentro de 2 anos encher o Wizzing Center. Hombre, a ver. A ver, eu son moi deportivista, Pero, a ver, é que o Wizzing Center en 2 anos é un ascenso, eso sí que é un ascenso meteórico. Eso sí que sería historia. O de Depor, xa estiveramos ali nunha etapa, estou seguro que volveremos. O mellor non tan rápido, pero estou confiado de que sí, que o Depor volverá onde se merece. Pero bueno, se teño que firmar, firmo o Wizzing. O deportivismo o levo en vena, pero claro, é que quen queres máis, a papá ou a mamá? Pois bueno, A teño ver, que elixir que para no poder momento. a poder ser que sexan as dúas cousas, non? As Que, dúas, que, que as o teu dúas, ascenso na música vaya igual que o ascenso do Dépor e xa claro, sería efectivamente, histórico. efectivamente, Sería histórico. efectivamente. Pois tío, de verdad, mil gracias. A xente espero que lle gustase a conversa. A primeira, como dicía Nada, gracias antes, a ti. vai estar aquí. E nada, a ti espero verte pronto, xa sexa nun concerto Sí, ou xa sexa por aquí, por Coruña en Coruña. ou en Madrid ou onde Onde sexa. sexa Sí, que sí, sí, aparte sí. eu a Madrid estou me dando conta que vou ir bastante nos próximos meses a concertos, o sea que Muy xa bien. nos veremos en Pues algún nada, lado seguro. seguro. E nada, que non me rollo máis, porque senón se me veñen máis preguntas, así que nada, xente, que gracias por ver a conversa, foi un placer e nos vemos na próxima. Chao, chao. Chao, chao.